A partir do sábado pode descargarse en Galicia unha nova app PASCOVID, onde se reflexarán datos de importancia da COVID-19, entre eles o número de contagios por concello. Continúa en Galicia o incremento de contagios por mor da COVID-19. Neste día en que sumamos 233 novos positivos, o presidente da Xunta fixo un chamamento aos comportamentos responsables, facendo fincapé en que os comportamentos irresponsables acaban en hospitalizacións e falecementos. A Xunta pon en marcha a aplicación post-COVID, que se pode descargar a partir do sábado, onde se pode comprobar a situación da comunidade concello a concello. Nela recibiránse alertas e avisos das autoridades sanitarias, unha nova app en Galicia para axudar no control da pandemia. Así o anunciaba Núñez Feijóo ao sair do Consello da Xunta. As restriccións aumentaron dende este xoves en Galicia cando entrou en vigor a orde que prohíbe xuntanzas de máis de 10 persoas. Grupos limitados en restaurantes, bibliotecas, gimnasios, autoescolas, unha restricción da que de momento se libran lugares de traballo, actividades administrativas, centros educativos, reunións profesionais, xuntas de comunidades, bodas ou velorios. A maior parte da cidadanía ve con responsabilidade estas restriccións. Bueno, eu opinar destas cousas, pois cada vez cambian tal, non sei, dá lugar a moita confusión, sinceramente. Pero hasta prefiero non opinar, non dicir nada, porque total son as restriccións que hai e todo eso, cada día hai máis estrés con todas estas cousas e é o que hai, sinceramente. Pero sabe, non... que son necesarias, que debería haber máis, menos? Eu penso que, bueno, que polo menos deixen estar como están, pero que non vayan a máis tampouco, que non as poñan máis restrictivas tampouco, porque entonces non se vai poder facer nada. Moitos meses tamén, non? Moitísimos. Ojalá acabe isto, pero ten pinta que non vai acabar moi pronto. Sin... Por nada que está ben, a verdad, polo menos para a nosa salud é bo. Crees que é necesario non estas restriccións para mellorar a situación en Galicia? Sí. Veso moi ben eso. Canto máis separados, mellor. O que pasa é que eu tenho lugar que non oi moi ben, pero bueno. Está moi ben que haba restriccións, porque senón apestaríamos todos. Cree vostede que é necesario poñer máis medidas ou son suficientes as que bueno, hai? Bueno, a ver, nós aquí penso que temos as suficientes, non vexo así moito desplazamento, nin aquel, pero por aí que se ven moitas cousas, eso xa, a ver, é pasado de... o que temos é que ter un pouco de sentido común, é pensar non solamente en nós, senón nos demais. Home, as medidas que se están tomando están ben, agora que as cumpla a xente xa é máis complicado. Eu considero que deberíamos de ter máis coidadiño. Pero algunhas persoas amósanse escépticas sobre a existencia do coronavirus. Esto es una pasada, porque la gente está quemada. Con tanto coronavirus, yo creo que esto es todo una comidilla del Estado. ¿Non cree usted en que...? No creo en eso. De opinar cosas que hay en la vida. No sé si será verdad, será mentira. Pero o que estamos é bastante fastidiados co mal que temos. Porque para estarmos... Para estarmos coa mascarilla toda a vida, eu é mellor que Deus. Cabe destacar o aumento en 11 novos positivos o número de casos activos na área sanitaria Santiago Barbanza, onde hai 639 positivos.